queda cousa, poden vir xa en parella, non creo, pero podería ser. Eso por unha banda, por outra banda o que estás dicindo, é unha maniobra completamente temeraria, é unha maniobra que a xente de mar dice que se chegan a salir, que tiveron a sorte de encallar nesas bateas da zona de Meloxo, se chegan a salir iban a naufragar e iban a morrer na auga, o cal tiveron esa sorte. Porque o barco vai xa pique porque encallan unhas bateas. Sí, na zona das bateas, o barco primeiro escora, eu penso que polo peso tamén, porque non é un barco preparado para levar peso. Iso tiña que ir como un 600 cargado ata os topes, porque ese barquiño con 12.000 litros, impresionante. Víctor, agora seguimos falando, pero precisamente estamos agora mesmo na procura dese suposto narco submarino que estaría preto das costas galegas, aí o imos deixar. Xa nos estamos acostumando, pero en 2019, Alán Aldán aparecía o primeiro narco submarino facendo unha travesía suicida para traer 3.000 kilos de cocaína. Ese era o primeiro, despois virían moitos máis e os que posiblemente non vemos. Mirad. Importante operación antidroga na ría de Aldán. Por primeira vez en augas europeas interceptouse un narco submarino. Foi en novembro de 2019, cando moitos escoitaron por primeira vez esa palabra, narco submarino. Un artefacto destinado a cruzar o Atlántico con toneladas de cocaína. Surrealista, además que veña desde Sudamérica, atravesando todo o Océano Atlántico hasta aquí así sin... Vexo casi increíble. O que comezou como unha anécdota curiosa acabou por converter a Galicia no principal destino europeo destes semisomerxibles. Prácticamente indetectables, son como fantasmas no océano, aínda que de vez en cando deixanse ver. Novo narco submarino despois do que na ría de Aldán aparecera en 2019, hoxe fronte ás costas de Vilagarcía. O 13 de marzo de 2023, un mariñeiro avistaba no medio da ría de Arousa o que semellaba ser a quilla dunha embarcación case afundida. Resultou ser un novo semisomerxible de máis de 20 metros de eslora a tan só unha milla de Vilaxoán. Pola mañá comentaban un mariñeiro que estaba aquí a pescar, que sí, que hoxe unha mancha de aceite, e que divisou o produto submarino, efectivamente. É o que se comenta, obviamente. El objetivo es reflotarlo, repito que en el menor tiempo posible, y continuar las investigaciones derivadas de la inspección. No interior do Poseidón nin rastro dos seus ocupantes nin da mercadoría. Pero polas súas dimensións calcularon que poderían transportar uns 5.000 kilos de cocaína que os narcos conseguiron trasladar a terra. Case 2 anos despois, en febreiro de 2025, bastante máis ao norte, un novo avistamento marcaba un novo punto de chegada, a Costa da Morte. Unha embarcación divisou un abandonado fronte ás costas de Muxía. Empezaron con un operativo de intentar trasladar ese semisumergible ata un porto cercano, tarefas que non foron doadas e que incluso despois acabou afundíndose. Se facemos contas, 3 en total, a lo menos que se saiban oficialmente. Dos que non se detectan, eses poderían ser moitos máis. Falamos de 3 narcos submarinos detectados chegados aquí a Galicia.